Saúdos, benvidos a acompañarnos hoxe o capitán Javier Barja, xefe do subsector de tráfico aquí en Ourense, benvido. Bos días. Imos a falar dunhas cuantas cuestións, pero imos a comenzar por unha investigación que o día que nos chegaba a nota de prensa aos medios de comunicación nos deixaba a todos un pouco como en shock. Son cousas que vemos nas películas ou en grandes cidades e non imaginábamos que iba a suceder ou que tiña a relevancia que tiña en Ourense. Falamos duns feitos que se remontan o 15 e 16 de novembro, non? Sí, sobre o 16 na madrugada esa do 16 de novembro, sí. Ese día a Guardia Civil recibe un aviso dun accidente de tráfico. Sí, recibimos un aviso de un atropelón xabarín, como tanto recibimos nesta provincia. Xa cando chegan os primeiros compañeiros, pois, bueno, aquelo é un accidente, un sinistro bastante grave, con dous vehículos prácticamente sinistros totais. Xa nas primeiras pesquisas non lle escuadra moito que aquelo fose un atropelo a un xabarín, e aí iniciamos o que toda a investigación. Falábamos tamén de conductores xóvenes, eles contaban unha versión e a Guardia Civil non lle coincidía. Empeza unha investigación e que é o que se descubre? Bueno, a investigación, parte deso, non? Parte dese día, dese suposto sinistro, non? Por a presenza dun xabarín na estrada, no que un dos vehículos saese por a marxe en dereita, pega contra o taluz e volve a propia estrada, e outro vehículo refire que por esquivar a este primeiro, porque ten que facer unha maniobra evasiva, ten unha salida pola esquerda, sobrevoa un gran socavón que hai e acaba batendo contra un árbol, acaban os dous destrozados, os dous conductores e tres dos acompañantes feridos, trasladados ou revisados por servizos sanitarios. Empezas a investigación e recúrrese aos vídeos, non? Sí, antes deso, xa desplázase un equipo especializado na investigación de sinistro daqui do subsector de Ourense, pídese tamén un apoio para facer unhas probas xa máis técnicas, máis específicas ao equipo periférico de reconstrucción de sinistros que está na Coruña. Refiren que moi ben non saben como pudo ser ese sinistro neses primeiros momentos, aunque posteriormente si nós témolo moi claro, pero que non é por a irrupción dun xabarín, non? A partir de aí, iníciase unha investigación complexa que, desenrólase durante prácticamente 4 meses, na que se recurrense a imágenes de vídeo, recurrense a un montón de probas periciais, probas técnicas, e podese ver que non eran só dous vehículos, senón que era unha especie de competición entre 4 vehículos, todos eles conducidos e acompañados por persoas moi xóvenes, rapaces entre 18 e 20 anos, que facían, descoñecendo os motivos por que o facían, pero facían competicións e conducións que podense calificar como temerarias. Eso sucedía na Nacional 120, a altura de Rubiá, máis ou menos, non? Sí, isto sucede máis ou menos desde o límite co León, desde o túnel da Barosa, e os túneles do Estreito, o túnel de Covas, na Nacional 120, sí, término municipal de Rubiá, e dirección, ese día, por exemplo, dirección hacia Ourense, non? Dirección de Ponferrada hacia o barco de Valdeorras. Nas imaxes que se ven, vese perfectamente como eses 4 vehículos compiten nunha desas carreiras ilegais ou temerarias, ou como lle queramos chamar. O feito de que fosen vehículos de alta gama, podemos decir, evitou que o accidente tivese outras consecuencias tamén. Sí, xa o teño dito moitas veces. O feito de que os sistemas de seguridade activa e pasiva desos vehículos funcionasen correctamente e sen os vehículos con unhas estructuras importantes de seguridade, se non fose así, eu estou convencido hoxe que podíamos estar falando de ata 6 falecidos nesos sinistros. E tiveron a sorte que non se atoparon con nadie que viña de frente ou que entraba polos laterais, non? Sí, claro, a complicación desos túneles é que a salida ten moitos accesos perpendiculares de puebliños, de vilas pequenas ou de pequenas aldeas que hai por aí, pero ten moitos accesos perpendiculares. A parte da circulación, que ese día poda vir en sentido contrario, si temos moitos accesos que son difíciles de percibir. Podíamos estar falando dun auténtico drama. Sí, totalmente. Na comarca de Valdeorras, o certo é que
Despois, o que se decía é que xa esa práctica era habitual, non? Que un pouco se coñecía ese grupo de xóvenes por facer ter este tipo de comportamentos. Sí, temos diversas testificais que sí, que aluden a eso, estos mismos vehículos en outros días, incluso en días posteriores xa a este sinistro bueno, xa non podo falar de competicións ou tal, pero sí de pasar por sitios limitados de velocidade a unha velocidade superior ou, telos visto por a comarca, incluso por concellos limítrofes, conducindo de maneira antirreglamentaria. A Guardia Civil ten constancia de que nas estradas da provincia este sexa un comportamento que ese non se quedase nun feito puntual, que se produzan ese tipo de carreiras? Non, por sorte non temos constancia de eso. Temos feitos puntuais e temos feitos puntuais en moitos sitios da provincia, ou tuvémolos en certo tempo que se foron erradicando, pero así deste calado, desta gravedade, habría que remontarse o millor a fai moitísimos anos. Houve un tempo no que sí que denunciaban os veciños do barrio das Torres do Pino. Nese entorno... Sí, temos moitos, das Torres do Pino, a subida de Castro de Beiro... Aquí no polígono... Sí, no polígono de San Cibrao, pero, feitos puntuais que non se poden achacar a un tema de competicións, nin a grandes grupos que se dediquen a isto, feitos puntuais. Por sorte, xa digo, por sorte na provincia de Ourense non temos que sufrir estas circunstancias nin estos feitos de maneira habitual. Falamos de conductores moi xóvenes, non sei se había algún acompañante incluso que era menor de idade... Sí, nos 4 vehículos que temos investigados ou detectados, investigamos a 3 deles, a outro denunciouse administrativamente, viaxaban 10 persoas, entre conductores e acompañantes 10 persoas, entre 18, 20 anos, e un deles era menor de idade. Que agora se enfrentan... Isto ahora mismo está todo xudicializado, veremos no momento do xuicio, pero, o Código Penal, os delitos polos que os investigamos, o Código Penal prevé penas de 2 a 5 anos de prisión, multas de 12 a 24 meses e, en todo caso, retiradas do permiso de conducir entre 6 e 10 anos. Capitán, falábamos ao principio de que eles o que aludían, ou a primeira declaración é que había un xabarín que se lles cruzaba. Deixamos esa investigación e quedámonos cos xabaríns porque é certo que se producen todos os días moitos accidentes na provincia por culpa da presenza destes animais. Sí, temos unha das provincias de España, por non dicir a que máis sinistros con xabaríns representa. Isto é un feito que así non podemos obviar. Hai uns días os cazadores decían que a poboación disminuíra, que eles mesmos se autorregulan, pero o certo é que se siguen producindo sinistros. En que cifras podemos andar? Unha media? O subsector de Ourense acude porque estou convencido que habrá xente que ten un sinistro con xabarín, ou non avisa, ou non chama, porque non lle interesa avisar, ou porque, dá despois conta o seguro, pero a nós que nos chamen mínimo 2 ao día, todas as noites, e temos constatado días desta 8, 10, 12 atropelos a xabaríns entre o solpor e as 2 ou as 3 da mañá, cando diminúe xa o tráfico dos vehículos polas estradas, pero seguímoslo constatando todos os días. Témolo tan normalizado que nos olvidamos que pode ser un sinistro moi grave e ter unhas consecuencias moi graves, dependendo tamén da envergadura do animal, da velocidade do vehículo... Sí, de feito, aquí tuvemos un falecido por un atropello en xabarín na autovía, na autoestrada 52, e fai pouco recordamos os rapaces dai en Lugo, que tamén bateron por esquivar un xabalí, salíronse da vía e foron dous rapaces falecidos. Hai algún punto na provincia, hai puntos negros, por chamarlle de alguna maneira, donde haxa que circular con maior precaución nese sentido? Non, ahora mismo non temos como punto negro tal, non temos en sí, e como punto negro por presencia de xabaríns tampouco temos unha presencia constatada prácticamente por todas as estradas. Que ocorre? As estradas que menos circulación teñen, isto é un pouco unha compensación, non? Se hai pouco vehículo, o xabarín está máis tranquilo, invade máis, pero hai menos posibilidade de atropellarlo porque hai menos vehículos. As estradas que teñen máis circulación teñen máis posibilidade de atropellar o animal,
pero os xabarís tamén, ao ter máis fluxo de vehículos, pois métense menos. Pero, bueno, por toda a provincia temos atropelos. Non quero rematar a entrevista sin facer alusión a outro tema que sei que interesa moito, e é esa carreira solidaria que comezaba o ano pasado, que foi un rotundo éxito e que este ano se vai volver a organizar. Pois sí, estamos xa organizando a segunda carreira solidaria da Guardia Civil, o Pilar 2025, témola xa calendada po 5 de outubro, domingo anterior ao Pilar, mismo recorrido do ano pasado, salida e meta na Praza Maior, e este ano colaboramos coa Asociación Alcer, a Asociación para Enfermedades Renais, da aquí da provincia de Ourense, que esperamos axudalos igual que axudamos a por el este ao ano pasado. Volveremos sentarnos nesta mesa para falar con maior detalle desa carreira. Moitísimas gracias, capitán, por acompañarnos. Gracias a vos. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.